estamos como cada 25 de julio. Aquí está el pueblo de Levante. Aquí está Horacio, la casa común de todos los nacionalistas. Con tanta energía como hay en esta plaza, con tanta pasión por Galiza, en Bloque Podemos, ¡claro que podemos! ¡Téngame claro! Esta pasión que fai que cada día la patria, esta Quintana de Mortos, sexa Quintana de Vivos, que sexa a nosa agua, neste tempo en que é tan importante recuperar a plaza pública, recuperar a democracia, porque hai que devolverlle a democracia o seu verdadeiro significado. A democracia é o poder do povo, a democracia é o que dio o noso lema: Galiza ten o poder popular. Permitideme que lembre cando entrei por primeira vez nesta praza un 25 de xullo. Foi no ano 1978, ainda non tiña 17 anos, non tiña ainda militancia política. Pois tedes que saber que marchei desta praza convertido nun militante nacionalista galego, como ides facer todas e todas vos. Que lle ia decir aquel rapaz que 34 anos despois ia ser el que vos tiña que falar? Teño que confesarvos que me palpita o corazón como aquel día. Teño que confesarvos que me palpita o corazón e síntome profundamente honrado pola confianza que todas e todos depositaxe de ese mío. Síntome honrado e comprometido con todas e todas vos, comprometido con Galiza, porque Galiza vive unha auténtica situación de emerxencia nacional e necesita da valentía do BNG, necesita da vosa valentía, da valentía de todas e todas vos. Amigos e amigas, Galiza vive unha auténtica situación de emerxencia nacional froito da barbarie neoliberal, froito da ofensiva centralista e antisocial que estamos vivindo. Unha situación agravada pola complicidade, pola incompetencia, pola falla de amor a Galiza dun presidente indigno do seu cargo, a indignidade do señor Feijóo. Feijóo chegou ao goberno galego da man de Galicia querendo acabar co galego, e vai camiño de acabar coa economía do país e co propio co goberno. O señor Feijóo sóbralle o país, a súa mirada está posta en nós, a súa mirada está posta en Madrid, a súa sumisión a Rajoy está destrozando Galicia. O señor Feijóo quere ir de moderno, pero para él a modernidade chamase Ronald Reagan e Margaret Thatcher. Quere ir de moderno, quere ir de moderno e condea o pecho a preescolar na casa mentre enche de cartos públicos a Marina Castaño. Ese é o propósito da modernidade, ese é a súa idea do país. É un político insensible que mide o éxito da súa política en ser o campeón dos recortes. Mas detrás de cada recorte hai persoas nas colas do paro, hai persoas nos comedores sociais, hai mozas e mozos que teñen que emigrar. Detrás de cada recorte hai vellos que teñen que malvivir por non poder pagar os medicamentos. Feijóo, amigos e amigas, nunha palabra, é un político cobarde, é un político cobarde, é forte cos débiles e sumiso cos poderosos. Iso é a cobardía, iso consiste a cobardía. Modificou a lei de caixas
para satisfacer as demandas dos seus altos directivos, eses que agora teñen retiros millonarios, mentres das costas os miles e miles de pequenos aforradores embaucados con as participacións preferentes. É un político cobarde que agocha o seu fracaso total tras un inmenso muro de propaganda. Parapétase, porque é cobarde, tras o nodo da TVG. Compañeros, compañeras, frente a cobardía de Feijó, é a hora das políticas valentes. O BNG é unha forza valente. O BNG nunca se someteu aos dictados dos mercaderes. Estou total e absolutamente convencido de que todas e todos, cada un de vós, sodes os imprescindibles dos que falaba Bertolt Brecht. Galiza necesita do vosso esforzo. Galiza necesita do vosso compromiso. Galiza necesita da vosa valentía, porque somos imprescindibles para este país. Decíamos que hai que recuperar a praza pública. O sentido de cidadanía, a conciencia de pobo, e para facelo é necesario participar en política e recuperar o sentido ético da política. Reparade que en grego política deriva precisamente de cidadán, de que en exerce os seus dereitos na praza pública. A dereita quere demonizar a política, quere súbditos en vez de cidadáns, quere menos democracia para que uns poucos decidan por todos. O cambio que Galiza necesita é posible defendendo outras políticas e outro xeito de entender a política. E o BNG entende a política como compromiso coa sociedade, como vontade de servir o pobo galego. É o momento de participar en política, é o momento de que cada un de nós se pregunte que pode facer polo país. E o primeiro reto témolo nas vindeiras eleccións autonómicas, porque os galegos e as galegas xogámonos moito. Galiza está realmente en xogo. Vivimos tempos de centralismo. Centralizan o poder para concentrar aínda máis en poucas máis a riqueza e o poder económico. Centralizan o poder para acabar cos servizos públicos e as políticas sociais. Queren convertir os gobernos das comunidades en autómatas que apliquen os recortes que les dictan. Pero eu digo vos que o goberno do BNG será insumiso cos recortes, que teño ben claro Rajoy, seremos insumisos cos recortes. O BNG asume hoxe ante todas e ante todos vos neste día da nosa patria o compromiso de facer do goberno galego un dique contra as desigualdades, un dique contra a injusticia social, un dique contra a merma de democracia, e asumimos o compromiso de construir país desde o goberno, porque é moito que hai que construir despois desa arma de destrución masiva que é o goberno Feijóo. Creemos en Galicia, nas súas inmensas potencialidades. Por iso o BNG quere plena soberanía fiscal e financeira para Galicia, para que o pobo galego sexa dono dos seus recursos e contribúa ao benestar colectivo. Por iso o BNG quere un banco público galego, para que o noso aforro non emigre e se ponga ao servizo do país. Por iso o BNG quere avanzar cara a soberanía plena de Galiza, porque os galegos e as galegas temos dereito a decidir. Mira, din agora
Din agora que o Estado das autonomías é insostible. E din no eles, justamente eles, os inventores do café para todos. Pois mirad, ainda que vos sorprenda, vamos decir unha cousa. Por unha vez, estamos de acordo, estou de acordo, que supriman a autonomía de Madrid, que supriman a autonomía de Esperanza Aguirre, para nós que non nos metan no saco, porque que hai na comunión, que ali se unha nación, que se parece de Madrid, somos unha nación, que se entende. Amigos e amigas, o PP ten maioría absoluta nos parlamentos, pero xa non a ten na sociedade. Non se pode gobernar sempre, como fan eles, contra os intereses da maioría. E a sociedade galega quere unha alternativa, e o BNG é esa alternativa. Unha alternativa que construímos man a man todos os días coa sociedade. Imos devolver o goberno de Galiza os seus lexítimos donos, porque o dono do goberno de Galiza é o povo galego, os homens e mulleres de Galiza. Amigos e amigas, estes son os nosos compromisos e é o noso compromiso histórico con Galiza, porque o BNG é herdeiro dun compromiso histórico. Como nas Olimpiadas, onde desde Olimpo até a meta o facho vai percorrendo de man en man o seu camiño, a nos corresponde nestes tempos recoller o facho que outros nos legaron para entender o pebeteiro dunha Galiza feita. E que mellor marco para lembrarlo que esta praza, que Quintana de Mortos e tamén Quintana de Vinos. Esta praza na que Castelao e os antigos galeguistas celebraban a noite do 24 o mitin das arengas. Castelao, que en tempos tamén ben difíciles, nun día como hoxe, en 1948, na súa alba de gloria, legábanos a palabra como ferramenta para transformar a paixón en acción. Por iso, remato cas súas palabras, evocando a todos os que nos precederon. Unha infinda moitedume de luciñas e vagalumes, que son seres inominados que ninguén recorda xa, e que todos xuntos forman o sustrato insobornável da patria galega. Esas ánimas e nome son as que crearon o idioma no que eu vos estou falando, a nosa cultura, as nosas artes, os nosos usos e costumes, en fin, o feito diferencial de Galicia. Esa moitedume de luciñas representa o povo que nunca nos traicionou, a enerxía colectiva que nunca perece. Esa infinda moitedume de luciñas e vagalumes representa o que nos povo, o que nos somos e o que nos seremos. Sempre, sempre e sempre, claro que sí. Recollamos o legado de tantos homes e mulleres e camiñemos en bloque con valentía, porque entre todos levantaremos este país, entre todos reconstruiremos a democracia, entre todos camiñaremos con paso firme cara a soberanía, entre todas y entre todos, porque en bloque podemos, claro que sí. Moitas gracias, viva Galicia.